Bem-vindo ao Histórias OVNI. Se gosta do que facemos, subscreva e faça like. 17 de abril de 1966. 4:45. Condado de Portage, Ohio, Estados Unidos. A escuridão da madrugada envolve as estradas rurais do nordeste do Ohio. O xerife adjunto Dale Spaur, un policía de 32 anos con 7 anos de servizo, conduz o carro patrulla número 13 pela Road 224. O seu compañeiro, Wilbur Barney Neff, de 36 anos, dormita ao seu lado. O radio chía con estática. A temperatura do ar, de acordo con os rexistros meteorolóxicos para esta data, é de 7 graus Celsius. O céu está limpo e a visibilidade é excelente. 15 minutos depois, estes dois homens tornar-se-ían as personaxes principais de unha das perseguições máis documentadas e inexplicádeis da historia da policía americana. Unha perseguición que abrangería 2 estados, atraería a atención da Forza Aérea dos Estados Unidos e mudaría para sempre a vida de todos os que a testemunharan. Esta historia foi reconstruída a partir de relatorios policiais oficiais, registros de controlo de tráfego aéreo, noticias de jornais de abril de 2020 e un 1966, Blue Book Project, caso 10.384, e depoimentos documentados de decenas de testemunhas. Barney, acorda. Spaur empurra delicadamente o hombro do parceiro. Neff abre os ollos lentamente, espreguizándose no lugar do pendura. Que horas son? Pergunta sonolento. 15 para as 5. Quase fora de horas. Responde Spaur, rodando o volante para evitar un buraco. De acordo con o relatorio policial oficial do Departamento do Xerife do Condado de Portage, foi cando receberon a primeira chamada, 4:45, do despachante Robert Wilson. Carro 13. Temos un relato de unha muller no condado de Summit. Ela viu algo extraño no ceu. Fiquen atentos. Wilson parece cansado. Tiña sido unha noite longa para todos. Ás 5 horas, de acordo con a cronología precisa dos eventos reconstruída a partir dos registros de despacho, Spaur e Neff receben outra chamada. Carro 13. Verifícase a un vehículo abandonado na Road 224, a cerca de 1,6 kilómetros a oeste de Atwater, relata Wilson. Entendido, despacho. Estamos a aproximarnos, responde Spaur. Neff acorda alleitando o boné da farda. Non saben que en poucos minutos as súas vidas serán divididas entre antes e depois. O carro patrulla, un Plymouth Fury de 1966 con motor de policía, para atrás do vehículo abandonado. Os seus farois iluminan un Ford Galaxy coberto de orballo con a porta do condutor aberta. Vou dar unha vista de ollos ao interior, dice Spaur ao saír. O ar frío da mañá árdelle no rosto. Aponta a lanterna para dentro. Vacío. As chaves están na ignición. Un brinquedo de crianza e unha bolsa de señora están no banco detrás. Barney, olla o portabagallens, grita para o parceiro. Neff vai até a traseira do carro e tenta abrir a bagalleira. E é entón que, de acordo con os relatorios oficiais, registrados na mañá de 18 de abril de 1966 junto do supervisor de turno, o tenente William Rutkowski, algo de inexplicável acontece. Dale, a voz de Neff soa extraña, tensa. Spaur vírase e ve o seu parceiro parado, inmóvel, a ollar para a fileira de árbores azul da estrada. O que é isto, Barney? Spaur aproxímase do parceiro. E entón ele veo. No relatorio policial número 66-103-D, escrito a man por Spaur e asinado pelo propio ás 8:45 do mesmo día, o objeto é descrito da seguinte forma. A principio pensei que fose o reflexo de luz de algunha fonte, mas depois percebí que o objeto se movía na nosa direzón, vindo da liña das árbores. Subía por trás da colina con moita suavidade. O tamaño era de aproximadamente 13 a 15 metros de diámetro e 4,5 a 6 metros de altura. O formato facía lembrar dúas placas colocadas lado a lado. A superficie era metálica, prateada. Unha luz moito forte viña de baixo, tan forte que era doloroso ollar. Neff, no seu propio relatorio, apresentado separadamente nesa mañá, confirmou todos os pormenores.
O objeto pairaba directamente acima de nós, a cerca de 30 metros. Conseguía ver a súa estrutura. Era un objeto sólido e metálico. Había unha protuberancia no topo, como unha antena ou unha cúpula. A luz de baixo pulsaba a unha certa frecuencia. O zumbido penetraba directamente nos meus osos. Conseguía sentir a vibrazón no meu peito. Jesús Cristo, o que é isto? Neff, segundo as memorias de Spaur nunha entrevista de 1967 a Unicap, recuou. Entren no carro. Agora, gritou Spaur. Correran en direzón á viatura. O objeto continuou a pairar sobre o carro abandonado, iluminando a área con unha luz branca brillante. De acordo con a transcrición do despachante oficial, que foi divulgada e publicada no Ravenna Record Courier a 18 de abril de 1966, Spaur estableceu contacto ás 5 horas e 7 minutos. Eis unha transcrición literal desta histórica troca de radio. Spaur, despachante, aquí é o carro 13. Temos algo pendurado por cima de nós. Wilson. Carro 13, repito. O que quer dicer con pendurado sobre ti? Spaur. É unha especie de obxeto voador. Está mesmo por cima de nós, moito brillante, metálico, do tamaño de unha casa. Wilson. Carro 13, tens a certeza do que ves? Spaur. Caramba, Robert, eu sei o que estou a ver. Esta coisa é real. O despachante Robert Wilson recordou máis tarde, nunha entrevista á radio WKBN, a 19 de abril de 1966. Coñecía Dale Spaur a anos. Ele sempre foi un policía calmo e equilibrado. Mas naquela mañá, a súa voz estaba trémula. Nunca o tiña ouvido falar daquela maneira. Sabía que algo de grave estaba a acontecer. Após unha rápida consulta con o seu supervisor de turno, Wilson transmitiu a orden que deu inicio a unha das operaciones policiais máis insólitas da historia. Carro 13, se o sujeito se mexer, síganos. Mantéñanos informados. Alertarei outras unidades. O objeto comezou a moverse lentamente para leste. De acordo como relato de Spaur, o objeto movíase lentamente no inicio, a cerca de 64 km por hora, a unha altitude de cerca de 90 metros acima do solo. Demos media volta con o carro e comezamos a seguilo pela rota 224. Dale, tens a certeza de que debemos facer isto? Perguntou Ned, agarrando o painel. De acordo con as memorias posteriores de Spaur, Barney estaba con medo. Francamente, eu tamén. Mas tiñamos orden si éramos agentes da lei. Tiñamos de cumprir o noso deber. A perseguizón intensificouse rapidamente. As seguintes transmisoes foran resistadas nos resistos do despachante. 5 horas e 10 minutos. Spaur. Individuo a acelerar. Estamos a 96 km por hora. A pasar por Deerfield. 5 horas e 12 minutos. Spaur. Velocidade 120 km por hora. Objeto a nosa frente a cerca de 150 metros. 5 horas e 15 minutos. Spaur. Meu Deus, esta coisa está a gañar velocidade. Estamos a 85. Ele está a brincar connosco, Dale, gritou Neff. No seu relatorio escreveu: o objeto aceleraba e abrandaba, como se estivese a nosa espera. Cuando acelerábamos, aceleraba. Cuando abrandamos, abrandaba. Ás 5:20 ocorreu un evento significativo, confirmado por testemunhas independentes. O agente Wayne Houston, do Departamento de Policía de East Palestine, estaba en patrulla noturna nos arredores da cidade. No seu relatorio oficial, ao chefe da policía, Gerald Butchert, escreveu: ouvi conversas no radio sobre un objeto non identificado que estaba a ser perseguido. A principio pensei que se trataba de algún tipo de brincadeira. Depois, vi o carro patrulla número 13 a alta velocidade pela rúa principal. Por cima do carro, a cerca de 90 metros, estaba un objeto brillante. Liguei a sirene e xunteime a perseguizán. Nunha entrevista ao Youngstown Vindicator, a 18 de abril de 1966, Houston acrecentou pormenores importantes. Ya vin moita coisa en 10 anos como policía, mas iso era algo completamente diferente. O objeto era absolutamente real, sólido, metálico.
Movíase con propósito, inteligencia. Não era un balão meteorológico, não era un avião, não era un helicóptero. Eu sei como son. Iso era algo completamente diferente. Entretanto, o controlador Wilson coordenaba o crescente número de unidades envolvidas. A gravación diz: Wilson, a todas as unidades, temos un vehículo aéreo non identificado en perseguizán. O vehículo 13 está a seguir para leste na Route 224. O agente Houston de East Palestine juntouse a perseguizán. Precisamos de reforzos. O xefe da Policía de Palestina Oriental, Gerald Bussert, acordado por un telefonema deu a orden, que ficou resistada nos relatorios policiais. Bloquelle nos cruzamentos a frente da rota do individuo, mas non usen armas en circunstancia alguma. Repito, non usen armas. Apenas observación e escolta. Numa entrevista ao Cleveland Plain Dealer, a 19 de abril de 1966, Bussert explicou a súa decisión. Non sabíamos con o que estábamos a lidar. Se fose un dispositivo militar experimental, disparalo podería ter sido catastrófico. Se fose outra coisa, non facía sentido provocar un conflito. O sargento Henry Schoenbarger, do Departamento de Policía do Condado de Mahoning, recebeu ordens para interceptar o objeto. No seu relatorio, descreveu un momento en que o viu pela primeira vez. Estaba posicionado perto da fronteira do condado cando vi carros da policía aproximárense. Un objeto oval con unha cúpula no topo voaba acima deles. Era moito brillante, con luces pulsantes á volta. Tiña pelo menos 12 a 15 metros de diámetro. O objeto movíase en silencio absoluto, o que era especialmente extraño, dada a velocidade a que se deslocaba. O velocímetro da viatura de Spaur ya marcaba 150 km por hora. Na gravación da conversa, hóuvese a respiración ofegante e a tensión na súa voz. Spaur. Controlador, estamos no limite. Velocidade de 160 km por hora. Objeto aínda á frente. Wilson. Carro 13. Prosiga con cautela. Spaur. Esta coisa pode ir máis rápido do que nós. Ela só está a brincar connosco. Dale olla ao medidor de combustível, gritou Neff. O ponta estaba perigosamente perto da zona vermella. Tiñan percorrido máis de 110 km en alta velocidade, queimando combustível 2 veces máis rápido. Temos de abastecer ou vamos perdelo, dise Spaur. Segundo relatos da policía, ás 5:35, a viatura 13 parou nun posto de abastecimento de combustível ESO, en East Palestine. O propietario do posto, George Funk, de 70 anos, foi acordado pelo barullo dos trabóns. Contou a un jornal local. Saí para ver o que era o barullo. Vi 2 policías a saltar do carro. Un comezou a abastecer sen siquer desligar o motor. O outro estaba parado a ollar para o seu. Seguí o seu ollar e... Jesús Cristo Todopoderoso. Alí estaba aquela coisa. Era do tamaño de unha casa, brillante como o sol, pairando no ar a cerca de 800 metros de distancia. Depresa, Dale, insistiu Neff. O objeto pairaba de facto, como se estivese á espera deles. O relatorio de Spaur refería. O objeto parou e esperou en cuanto reabastecíamos. Isto proba que estaba ciente da nosa presenza e respondía ás nosas azois. Nese momento, 3 viaturas juntáronse á perseguizán. O agente Houston mantiña contacto por radio. Teño avistado o individuo. Está a comezar a moverse. Seguindo para leste, en dirección á fronteira do estado. A fronteira entre o Ohio e a Pensilvania ficaba a poucos kilómetros de distancia. Ás 5:40, unha nova voz surciu no ar. O agente Frank Panzanella, do Departamento de Policía de Conway, na Pensilvania. Estou a ouvir. Estou na Rota 51. Vello un objeto a aproximarse. Meu Deus, aquilo é enorme. No seu relatorio oficial, cuya copia foi publicada no Beaver County Times a 18 de abril de 1966, Panzanella escreveu: Fui policía durante 13 anos. Serví na Corella. Ya vi moitas coisas extrañas, mas nada como isto. O objeto era moito real, sólido, metálico. Voaba a cerca de 300 metros, absolutamente silencioso.
Era tan brillante que iluminaba o chão como se fose a luz do día. Vio pasar mesmo por cima de min. Había algunhas estruturas na parte inferior, tal vez escotillas ou painéis. A perseguición continuou na Pensilvania. Spaur e Neff estaban fora da súa xurisdición, mas a orden de seguir o albo non foi revogada. Numa entrevista de 1967, Spaur recordou: "Sabíamos que estábamos a quebrar o protocolo ao conducir fora dos limites do condado e do estado, mas tamén sabíamos que estábamos a testemuñar algo extraordinario. Non podíamos simplesmente parar e deixar pasar. Ás 5:45 ocorreu outro evento importante. De acordo con o proxecto Blue Book, o xefe da Policía de Conway contactou a torre de controlo do aeroporto de Pittsburgh. O oficial da Reserva da Forza Aérea, William Weisenecker, piloto licenciado e policía, ofereceuse para levantar voo e observar o obxeto do ar. Un relatorio da Forza Aérea desclasificado en 1976 contén unha transcrición das comunicacións radio de Weisenecker. Arranquei nun Cessna 172 e seguí para a área. Vi o obxeto a cerca de 1067 metros de altitude. Tentei aproximarme. O obxeto comezou a subir. Seguío até ao meu teto, 3000 metros. O obxeto continuou a subir na vertical. A taxa de subida foi fenomenal. Calculo que fose de pelo menos 300 metros por minuto. Numa entrevista de 20 de abril de 1966 ao Pittsburgh Press, Weisenecker acrecentou: "Voo a 15 anos. Coñezo todos os tipos de avión que existen. Este non era un avión. Non era un helicóptero. Non era un balón meteorolóxico. Non tiña motores visíveis, nen hélices, nen jatos, mas movíase con unha velocidade e manobrabilidade incríveis. A perseguición culminou ás 6:04 perto de Freedom, na Pensilvania. Todos os participantes da perseguición se reuniran á beira da estrada. Segundo os seus testemuños, o objeto pairou a unha altitude de cerca de 1067 metros e, enseguida, comezou a girar lentamente en torno do seu eixo. Panzanella escreveu no seu relatorio: "A rotazano era no sentido antihorario. O brillo aumentou tanto que se tornou doloroso observalo, mesmo con os ollos semicerrados. «Olla, está a subir!», gritou Houston. De facto, o objeto iniciou unha rápida ascensão vertical. Numa questán de segundos, subiu a unha altura tal que se transformou nun pequeno ponto. Depois, desapareceu completamente. A grabazón das conversas feitas pelo despachante mostra a troca final. Spaur: "Despachante, o objeto subiu na vertical. Perdemos o contacto visual. Hora 6:04. Wilson: Roger, motor 13. Regrese na base. 4 policías estaban parados na berma da estrada, a 148 kilómetros de onde comezou a perseguición. Tiñon acabado de suportar 58 minutos que mudarían as súas vidas para sempre." Há unha frase no relato de Spaur que capta o seu estado. "Estábamos lá, 4 adultos, policías experientes, e non conseguíamos acreditar no que tiña acabado de acontecer. Mas todos nós tiñamos visto. Todos nós tiñamos testemuñado." Panzanella pegou nunha garrafa térmica de café do carro. "Beban, rapaces. Parece que viran un fantasma", dise. Neff respondeu: "Frank, un fantasma sería máis fácil de explicar. Na viaxen de regreso ao condado de Portage, Spaur e Neff mal se falaran." Nunha entrevista de 1967, Spaur recordou: "Ambos sabíamos o que nos esperaba. Tivemos de escrever relatorios sobre seguir un ovni ao longo de 148 kilómetros. Sabíamos como sería, mas tamén sabíamos que tiñamos de dicer a verdade." Ás 7:30, a viatura 13 chegou ao patio do departamento do xerife do condado de Portage. Eles eran esperados. A noticia espallouse rapidamente. As radios locais transmitían relatos de unha perseguizano espacial, e os repórteres enchían o edificio do departamento. O xerife Ross Dustman encontrou os seus asistentes no seu escritorio. Segundo o tenente Rutkowski, que estaba presente, entrevista de 1991, o xerife preguntoulles directamente: "Teña certeza do que viran?" Spaur respondeu sen hesitar: "Xerife,
seguía aquela coisa durante 148 kilómetros. Nef asentiu en concordancia. Dasman tomou unha decisión que determinaría o rumo dos acontecimentos. Apoyou públicamente os seus oficiais. Nun comunicado de imprensa publicado no Cleveland Plain Dealer, a 18 de abril de 1966, dise: «Coñezo estes homens a anos. Dale Spaur é un dos meus mellores oficiais, fiábel e experiente. Barney Neff é un veterano con un historial impecábel. Se dicen que viran algo invulgar, acredito neles». O xefe da Policía de Palestina Oriental, Gerald Bussert, emitiu un comunicado semellante. O agente Houston é un profesional altamente cualificado. A súa palabra é fiábel. O que ele descreve corresponde ao que outros policías diseran. Mas o apoio dos seus superiores inmediatos non conseguiu proteger os oficiais do que viría a seguir. O incidente atraíu a atención dos máis altos escalóis. No día 18 de abril, o departamento recebeu unha chamada do cuartel general da Forza Aérea en Dayton, Ohio. O proxecto Libro Azul estaba a asumir o caso. O proxecto Libro Azul era o programa oficial da Forza Aérea dos Estados Unidos para investigar relatos de ovnis. Criado en 1952, en 1966, o proxecto ya tiña investigado millares de casos. O proxecto era liderado pelo maior Héctor Quintanilla Jr., un oficial con reputación de cético que tendía a encontrar explicacións prosaicas até para os casos máis intrigantes. A 22 de abril de 1966, o maior Quintanilla chegou ao condado de Portage con 2 asesores. De acordo con o relatorio oficial do proxecto Libro Azul, fixeiro número 10.384, entrevistou todos os principais participantes. As transcricións destas entrevistas desclasificadas en 1976 revelan a intensidade destas reunións. Entrevista con Dale Spaur, 22 de abril de 1966, 10 horas. Quintanilla. Oficial Spaur, descreva o que viu. Spaur. Vi un objeto metálico, de forma oval, con cerca de 15 metros de diámetro, que perseguí durante 148 kilómetros. Quintanilla. Teña certeza de que o objeto se estaba a mover? Tal vez fose vosé que se estaba a mover e o objeto era un corpo celeste parado? Spaur. Maior. O objeto manobrou, mudou de altitude, parou e esperou por nós. Os corpos celestes non se comportan asín. Quintanilla. Venus estaba visíbel no ceu naquela mañá. Muito brillante. Podería tela confundido con un OVNI? Spaur. Maior. Eu sei como é Venus. Venus non voa a 160 km por hora a 150 metros. Entrevista a Wilbur Neff, 22 de abril de 1966, 11:30. Quintanilla. Policía Neff, estaba cansado no final do seu turno da noite? Neff. Non máis do que o normal. Quintanilla. A fadiga pode afetar a percesaun. Neff. Maior. Vi un objeto estruturado con unha superficie metálica. Non foi unha alucinación de fadiga. Quintanilla, mas ten de admitir, foi unha situación estresante. Neff. Sin, houve. Mas o estrés non faz con que 4 departamentos de policía vellan a mesma coisa. Entrevista a Frank Panzanella, 22 de abril de 1966, 14 horas. Quintanilla. Policial Panzanella. Viu o obxeto independentemente dos policías de Ohio? Panzanella. Sin, señor. Vio aproximarse pelo oeste. Quintanilla. Tal vez teña sido influenciado pelas comunicacións radio? Panzanella. Maior. Vi o obxeto con os meus propios ollos antes de ouvir os detalles pelo radio. O que vi coincidía con as descricións dos outros policías. Quintanilla entrevistou tamén o controlador Robert Wilson, o axente Wayne Houston, o piloto William Weisenecker e varias testemunhas civis. Todos os depoimentos foran consistentes e corroborativos. No entanto, a 1 de maio de 1966, o proxecto Libro Azul publicou a súa conclusión. O documento oficial, asinado pelo maior Quintanilla, afirmaba: após unha investigación completa do incidente no condado de Portage, a 17 de abril de 1966,
Cegamos a conclusón de que os axentes da policía observaron o planeta Venus, que estaba especialmente brillante naquela mañá. A esfitación e a fadiga levaron a unha interpretación errónea. O movimento do objeto era unha ilusón causada pelo movimento dos propios observadores. A reazón dos envolvidos foi previsiblemente negativa. Spaur dise ao Akron Beacon Journal a 3 de maio de 1966: "Isto é un insulto ao meu profesionalismo e inteligencia. Sei a diferenza entre un planeta e unha aeronave controlada. Perseguí este objeto durante 148 kilómetros. 4 departamentos de policía estaban envolvidos. Todos nós vimos a mesma coisa. Como é que isto pode ser Venus?" Neff foi máis reservado nos seus comentarios, mas non menos firme. Vi o que vi. Nenhuma explicación oficial mudará este facto. Panzanella expresou abertamente a súa indignación. Isto é unha tentativa de nos facer parecer idiotas. O maior Quintanilla chegou con unha conclusión pronta e estaba apenas á procura de unha forma de a justificar. O consultor científico do proxecto Libro Azul, Dr. J. Allen Hynek, profesor de astronomía na Universidade Northwestern, estaba nunha posición difícil. Por un lado, traballaba para a Forza Aérea e tiña de seguir a liña oficial. Por outro, como cientista, non podía ignorar as evidentes incoherencias na explicación de Quintanilla. Nunha correspondencia privada divulgada após a súa morte, Hynek escreveu a un colega: "O incidente do condado de Portage preocúpame. A explicación de Venus non se sustenta. Venus era visível no seu sudeste en cuanto o obxeto se movía para leste. Alén diso, Venus non pode criar a ilusión de se mover a 160 km por hora para 4 observadores independentes." No seu libro de 1972, The UFO Experience, a Scientific Inquiry, Hynek criticou abertamente a investigación do Blue Book Project sobre o caso do condado de Portage. É un exemplo clásico de como o preconceito e o desexo de encontrar unha explicación prosaica a cualquier custo levan á ignorancia dos factos. As declaracións dos agentes da policía foran consistentes, detalladas e corroboradas por testemuñas independentes. Merecían unha investigación máis seria e objetiva. O congresista do Ohio, William Stanton, non ficou imune ao escándalo. A 25 de abril de 1966, enviou un pedido formal ao secretario da Forza Aérea, Harold Brown. Nunha carta, cuya copia foi publicada no Congressional Record, Stanton escreveu: "4 policías de diferentes departamentos observaron e descreveran independentemente o mesmo obxeto. Os seus relatos foran corroborados por testemuñas civís. Estes homens son profesionais experientes, cuyos traballos exigen observación e relatorios precisos. Explicar as súas observaciones como Venus e agitación é un insulto ao seu profesionalismo e inteligencia. Exijo unha investigación máis completa e obxectiva." A resposta da Forza Aérea, asinada por un secretario adjunto, foi padrón e evasiva. O proxecto Libro Azul conduciu unha investigación completa do incidente no condado de Portage. As súas conclusiones baséionse nunha análise científica de todos os datos disponíveis. A Forza Aérea ten plena confianza no profesionalismo do maior Quintanilla e da súa equipa. Mas a opinión pública ya se estaba a formar independentemente das declaraciones oficiais. Os xornais locais continuaron a publicar relatos de testemuñas oculares que non tiñan sido entrevistadas pela investigación oficial. A señora Henry Sistek, de Atwater, contou ao Cleveland Plain Dealer, 25 de abril de 1966. "Acordei cedo para ordeñar as vacas. Vi un objeto brillante a voar para leste. Era moi máis brillante do que cualquier estrela e movíase horizontalmente. Observéio durante cerca de un minuto até que desapareceu atrás das árbores." Robert Hines, un camionista de Akron, testemuñou no mesmo jornal. Estaba a conducir na Route 224 por volta das 5:30 da mañá. Vi carros da policía con as sirenes ligadas a acelerar para leste. Ollei para cima e vi un objeto brillante que obviamente estaban a perseguir. Definitivamente, non era un avión. Os traballadores do turno da noite na fábrica da Republic Steel en Canfield prestaran un depoimento colectivo. "Saímos para fumar por volta das 5:15.
Vimos un objeto brillante a moverse de oeste para leste. Depois, os carros da policía pasaran. Observamos durante cerca de 3 minutos. O objeto era sólido, metálico. No era definitivamente unha estrela ou un planeta. George Funk, dono do posto de abastecimento de combustível onde Spaur e Neff pararan, tornouse unha celebridade local. A súa entrevista foi republicada por moitos jornais. Vi estes policías. Estaban asustados, mas estaban no controlo. Estaban a abastecer, con o motor ligado, a ollar para o ceu o tempo todo. Tamén ollei para cima e vi aquela coisa. Juro por Deus, era real. Era do tamaño de unha casa, brillante, pairando no ar sen cualquer apoio. As consecuencias do incidente foron devastadoras para os principais envolvidos. Dale Spaur, que era anteriormente considerado un dos principais oficiais do departamento, enfrentou o ridículo e a desconfianza. Nunha entrevista de 1967 ao NICAP dise: «Depois de o relatorio de Venus ter sido divulgado, a miña vida tornouse un inferno. Os meus colegas de traballo trosaban de min, chamándome cazador de discos voadores, policía espacial. Algúns cuestionaban abertamente a miña sanidade mental. Os meus superiores comezaron a examinar minuciosamente cada relatorio que escrebía, en busca de erros. Pasei de un oficial respeitado a motivo de chacota. A vida familiar de Spaur tamén sofreu. A súa muller, Darlene, dise nunha entrevista de 1968. Dale mudou depois daquela noite. Ficou obcecado. Pasaba horas a estudar o ceu, a comprar libros sobre ovnis, a corresponderse con investigadores. Non conseguía aceitar que non acreditasen nele. Iso estaba a destruílo por dentro. Neff optou por unha estrategia diferente, o silencio. Recusouse a discutir o incidente, evitou os jornalistas e recusouse a dar entrevistas, mas iso non o salvou das consecuencias. 6 meses após o incidente, demitiuse. O motivo oficial foron problemas de saúde. Nunha rara entrevista en 1991, dada sob anonimato, o seu nome só foi revelado após a súa morte, en 2003, dise: «Ya non conseguía traballar como policía. Cada vez que entraba no meu carro patrulla, pensaba nesa noite. E cando tentaba esquecer, os meus colegas lembrábanme con piadas e provocacións. Tive de sair para salvar a miña sanidade mental». Wayne Houston estaba nunha posición melhor, grazas ao apoio do seu chefe, Butchert, mas tamén sentía a presión. Nun libro de memorias escrito en 1984, un ano antes da súa morte, escreveu: «O incidente de 7 de abril de 1966 foi un ponto de viralle na miña vida. Antes, eu era apenas un policía a facer o meu traballo. Depois, torneime aquele policía que viu o OVNI. Ese estigma acompañoume durante o resto da miña carreira». Frank Panzanella, un policía de fora do estado con o apoio do seu departamento, teve un desempeño mellor do que os outros. Continuou a servir, ascendeu ao posto de sargento e reformouse en 1983. En inúmeras entrevistas ao longo das décadas, ten consistentemente corroborado o seu relato. Vi o que vi. Era un objeto real e sólido, de origen descoñecida. Neñuma explicación oficial alterará este facto. O despachante Robert Wilson estaba nunha posición única. Tiña grabasoñes de todas as comunicaciones radiofónicas daquela noite, lo que facía dele unha testemuña valiosa. Nunha entrevista de 1991 dise: «Os militares querían as casetes orixinais. Fiz copias antes de as entregar. Ás veces ouzoas para ter a certeza de que non estou a enlouquecer. As voces son reais. O pánico é real. As descrizóns son consistentes. Estas persoas non estaban a ter alucinacións». O piloto William Weissenecker enfrentou consecuencias profesionais. As súas habilidades de pilotaxe foron cuestionadas por colegas aviadores. Nunha entrevista de 1970 dise: «Depois de ter relatado o avistamento do OVNI, a miña reputación nos círculos da aviación foi prejudicada. As persoas brincaban dicendo que eu tiña perdido o rumo ou entrado en pánico. Deixei de voar un ano após o incidente. O seu xa non me parecía un lugar seguro». En 1967, Dale Spaur deixou a policía.
oficialmente de libre e espontánea vontade. Na verdade, sob a presión das circunstancias. Por ridículo constante, a desconfianza dos superiores e os problemas familiares leváranno á beira de un esgotamento nervoso. Mudouse para a Virginia Occidental, traballou nunha mina de carbón e máis tarde como pintor, mas o seu pasado perseguíao. En cada novo lugar, máis cedo ou máis tarde, a súa historia era descoberta e tudo recomezaba. Na súa última entrevista coñecida, dada en 1983, un ano antes da súa morte, Spaur dise: «Moitas veces me pergunto o que tería acontecido se simplesmente tivese ficado quieto. Dise que non tiña visto nada, mas non conseguí. Vi o que vi, e como agente da autoridade, tiña o deber de dicer a verdade. Esa verdade arruinou a miña vida, mas non me arrependo. Cumprí o meu deber». Dale Spaur morreu a 4 de abril de 1984, vítima de un ataque cardíaco. Tiña apenas 50 anos. Varios ex-colegas compareceron ao funeral, mas ninguén mencionou o incidente de 1966. A súa viúva, Darlene, entregou aos investigadores os seus bens persoais, cadernos con esbozos do objeto, correspondencia con ufólogos, recortes de xornais. Numa das cartas, Spaur escreveu: «Eu sei o que vi, e nunca ninguén me fará dubidar diso». Barney Neff viveu máis tempo, mas evitou cualquier contacto con a imprensa ou con os investigadores. Mudouse para a California, traballou como camionista e depois como mecánico. Nunha rara entrevista en 2000, dada sob a condición de que só fose publicada após a súa morte, dise: «Foi a noite máis extraña e asustadora da miña vida. Aínda non sei o que vimos, mas foi real, tangíbel, material. O meu arrependimento non é que teña acontecido, mas que teñamos falado sobre iso. Debíamos ter ficado en silencio». Neff morreu en 2003. A súa filla contou aos investigadores: «O meu pai nunca ultrapasou o que aconteceu. Tiña medo do seu escuro. Nunca saía de casa á noite, a non ser que fose absolutamente necesario». Por veces, acordaba a gritar, coberto de suor. Teve pesadelos con esta perseguición para o resto da vida. Wayne Houston faleceu en 1985, deixando un relato pormenorizado da súa pasaxe pela policía. Dedica un capítulo inteiro ao incidente de 17 de abril de 1966. Escreveu: «Non sei o que estábamos a perseguir naquela noite, mas sei que era real. 4 departamentos de policía non poden ter alucinaciones colectivas. Vimos unha nave estruturada e controlada, de orixen descoñecida. A historia julgará quen tiña razón, nós ou aqueles que tentaron culpar Venus». Frank Panzanella viveu até unha idade avanzada, tornándose a última testemunha viva da perseguición. Nunha entrevista de 2006, aos 80 anos, dise: «Manteño cada palabra do meu relatorio de 1966. Vimos algo inexplicável, e nenhuma explicación oficial mudará ese facto». En 2016, no 50º aniversario do incidente, Panzanella, de 90 anos, gravou unha mensaxe en vídeo. «O que vimos naquela noite foi real. Non sei se foi un proxecto militar secreto, unha nave extraterrestre ou outra coisa cualquer, mas mudou a miña vida e a vida dos meus colegas para sempre». Panzanella faleceu a 14 de janeiro de 2024, aos 97 anos. Na súa última carta, escrita algúns meses antes da súa morte, escreveu: «Viví unha vida longa, vi moitas coisas, mas nada se compara a aquela noite de abril de 66. Tocamos un misterio que é maior do que nós, maior do que a nosa comprensión. Estou pronto para me apresentar diante de Deus de consciencia tranquila. Falei a verdade. A posición oficial das autoridades comezou a mudar apenas no século XXI. En 2020, o Pentágono recoñeceu oficialmente a existencia de fenómenos aéreos non identificados, UAPs. En 2021, foi divulgado un relatorio do Director Nacional de Intelixencia que afirmaba: «Algúns UAP exhiben características de voo difíceis de explicar con a tecnoloxía coñecida.
O incidente do condado de Portage é citado como un precedente histórico que requerre avaliación. En 2022, o Congreso realizou audições sobre o UAP. O caso de 1966 no condado de Portage foi citado como exemplo de unha resposta gobernamental inadecuada. Un congresista do Ohio exixiu un pedido formal de desculpas ás familias Spaur e Neff. Un portavoz do Pentágono respondeu evasivamente: "Estamos a rever casos históricos á luz de novas informacións. Neñún pedido de desculpas foi apresentado." As modernas análisis técnicas realizadas por peritos independentes mostran que o objeto descrito pelas testemuñas debe ter tido unha fonte de enerxía de varios megawatts para realizar as manobras descritas. A traxectoria do voo, 148 km en 58 minutos, con unha velocidade variável de 64 a 178 km por hora, subindo de 30 a 6.100 metros en minutos, indica un desempeño inatingível para as aeronaves de 1966. Unha análise dos documentos revela un pormenor interesante. Un memorando de 20 de abril de 1966 foi encontrado nos arquivos da Forza Aérea. O tenente general Hewitt Wells escreveu: "O incidente do condado de Portage está a atrair a atención indesexada para as nosas operazóns. Recomendo que a discusión pública seja minimizada e que a versión sexa a de que se trata de un fenómeno natural. Isto confirma que a decisión sobre Venus non foi tomada con base nunha investigación, mas por razóns de relacións públicas. Documentos desclasificados do proxecto Blue Book revelaran o relatorio original do capitán William Forrest, datado de 19 de abril de 1966. O objeto exhibía características inconsistentes con aeronaves coñecidas. A capacidade de pairar, voar nivelado a alta velocidade e subir verticalmente indica un sistema de propulsión revolucionario. Este relatorio foi substituído pela versión de Venus de Quintanilla. En 2019, o historiador local James Baker descubriu un artigo inédito de 18 de abril de 1966 nos arquivos do Record Courier. Nele constaba unha entrevista con o agricultor Carl Hetzel, que alegou que o objeto aterrou no seu campo por volta das 4:30 antes do inicio da perseguición. A descrición dos rastos, un círculo de herba queimada con 10 metros de diámetro, radiación de fundo elevada, medida pelo contador Geiger de un profesor de física local, e un extraño odor metálico. O artigo foi retirado após un apelo das autoridades. Hetzel retratou o seu testemunho após a visita de homens de fato escuro que afirmaban ser agentes federais. O impacto psicológico do incidente na comunidade local foi profundo e duradouro. A doctora María Stevens, psicóloga da Universidade de Kent, realizou un estudo en 1990. O incidente do condado de Portage criou un trauma colectivo na comunidade. As persoas dividíranse entre crentes e céticos. As familias foran dilaceradas por desentendimentos. Desenvolveuse un clima de desconfianza en relación á autoridade que persiste até hoxe. O impacto cultural do incidente esténdese a unha variedade de medios de comunicación. O artista local Robert Delaney criou unha serie de 12 pinturas que retratan a perseguición. O autor Thomas Miller escreveu un romance, 86 millas a verdade, baseado nos acontecimentos. A banda de rock Ohio Sky grabou un álbum conceptual sobre a perseguición. En 2018, un teatro local encenou unha peza, The Night the Sky Came Alive, na cual os actores leen os testemuños reais dos envolvidos. Os actuais policías do condado de Portage tratan a historia con respeito. Na Academia de Policía do Condado, o caso é estudado como exemplo de comportamento profesional nunha emergencia. O sargento instrutor Michael O'Brien diz aos cadetes: Spaur e Neff foron confrontados con o descoñecido, mas non entraran en pánico. Reportaran claramente, seguiran ordens e documentaran observacións. Este é o epítome do profesionalismo, independentemente da natureza do albo. En 2021, las autoridades locales decidiran erguer un memorial. No local onde a perseguición comezou, na Route 224, perto de Atwater, foi instalada unha placa de granito con a inscrición: aquí, no día desde 7 de abril,
de 1966, comezou unha perseguistón policial de 148 kilómetros a un objeto voador no identificado. En memoria da coraxe e do profesionalismo dos xerifes adjuntos Dale Spaur e Wilbur Neff. Todos os anos, no día destes 7 de abril, los entusiastas organizan un paseillo memorial ao longo do percurso da perseguistón. En 2024, día da morte da última testemuña, Frank Panzanella, máis de 200 carros participaran no paseillo. A neta de Spaur, Jennifer, que se tornou investigadora de UAPs, fez un discurso. O mo avó era un homen honesto e un bon policía. Viu algo inexplicável e teve a corallen de denunciar. A historia probou que ele tiña razón. Lo documentario de 2020, O Fenómeno, do realizador James Fox, incluiu imaxes de arquivo das conversas do controlo de tráfego aéreo desta noite. Pela primeira vez, o público en geral ouviu as voces reais dos envolvidos na perseguizán. A tensión, o medo e a determinación nas súas voces causaron unha forte impresión. O filme atraíu millóns de visualizacións, reacendendo o interese pelo caso. A tecnoloxía moderna tornou posíbel criar unha reconstrución computadorizada dos acontecimentos. Utilizando dados de relatorios, registros de conversas e depoimentos de testemuñas, os peritos recriaran un modelo tridimensional da perseguizán. A análise mostrou que o objeto se moveu ao longo de unha trayectoria ideal, evitando áreas densamente poboadas e mantendo unha altura constante en relación ao terreno. Isto indica un controlo razoável, e non un movimento aleatorio de un fenómeno natural. A questão da natureza do objeto permanece en aberto. Tecnoloxía terrestre? En 1966, ningún país posuía aeronaves con tais características. Un proxecto militar secreto? Nas últimas décadas, millares de documentos foran desclasificados, mas non há cualquier menzano a tal proxecto. Orixen extraterrestre? A ciencia non ten probas, mas non pode descartar esta posibilidade. O caso do condado de Portage tornouse emblemático de un problema maior. A forma como a sociedade reaxe ao inexplicável. 4 policías honestos cumpriran o seu deber, relatando o que viran. Un sistema incapaz de aceitar os seus testemuños tentou desacreditalos. O preso que estes homens pagaran por dicer a verdade foi prohibitivo. A historia do condado de Portage é un aviso e un malizán. Un aviso de que confrontar o descoñecido pode destruir a vida que se coñece. Un malizán de que a verdade exixe coraxen e que encontrar respostas pode custar tudo. Hoxe, quase 60 anos depois, o misterio continúa por resolver. Os documentos oficiais están disponíveis no Arquivo Nacional. Cualquier persoa pode ler os relatorios, ouvir as grabaciones e examinar as probas. Os factos falan por sí. 4 policías de diferentes departamentos perseguiran un objeto voador estruturado ao longo de 148 kilómetros, atravesando 2 estados. Decenas de testemuñas independentes confirmaran os seus avistamentos. O que foi? Non sabemos. Tal vez nunca veñamos a saber, mas a historia de Dale Spaur, Barney Neff, Frank Panzanella e dos outros que participaran nesa perseguisón, recórdanos que por veces a verdade é máis extraña do que a ficción, e nen todos os misterios ten explicaciones simples. E na madrugada de 17 de abril, os agentes da Policía do Condado de Portage paran por veces onde tudo comezou. Ollan para o ceo escuro. Lémbranse dos colegas cuyas vidas mudaran naquela noite de abril de 1966. E pregúntanse, e se voltase a acontecer? Estarían dispostos a pagar o mesmo preso pela verdade? O ceo guarda os seus segredos. E tal vez sella mellor asín. Algunhas portas, unha vez abertas, nunca poderán ser fexadas. Spaur, Neff e os seus colegas abriron unha a 17 de abril de 1966. O que viron por detrás dela mudou as súas vidas para sempre. A historia non ten fin. Continúa en todos os que leen as páginas amarelecidas dos boletíns policiais. Houve no estalar de fitas antigas. Estudan o mapa do percurso de 148 kilómetros. En todos os que ollan para o ceo noturno e se interrogan o que há lá fora para alén do coñecido. A verdade está lá fora, na escuridão da madrugada sobre a rota 224. Nas memorias daqueles que a viran.
nos documentos que aguardan pacientemente nos arquivos, nos ceu sobre o condado de Porteis, que recordan a noite en que 4 policías perseguiran o imposíbel. E tal vez un día, cuando a humanidade estiver preparada, a verdade sexa revelada. Por enquanto restan apenas preguntas, documentos y memorias de 58 minutos que mudaran vidas para sempre. O caso do condado de Portage continúa a ser un dos incidentes con ovnis máis ben documentados da historia dos Estados Unidos. Os arquivos do Blue Book Project, proceso número 10.384, foron desclasificados en 1976 e están disponíveis para estudo nos arquivos nacionais dos Estados Unidos. Cualquier investigador pode consultar os relatorios policiais oficiais, as transcrizois das entrevistas e o avistamento do planeta Venus do Maior Quintanilla. Dale Spaur morreu en 1984, aos 50 anos. Barney Neff e Wayne Houston tamén morreran, levando consigo os detalles desa noite. Frank Panzanella foi a última testemuña viva da perseguición. En entrevistas ao longo das décadas, confirmou consistentemente o seu relato inicial de ter visto un objeto metálico estruturado. No libro de 1972 do Dr. J. Allen Hynek, The UFO Experience, a Scientific Inquiry, o caso do condado de Portage foi descrito como un exemplo de investigación inadecuada por parte da Forza Aérea. Hynek apontou contradizoies evidentes na explicación oficial. Venus non se podía mover horizontalmente a 160 km por hora. Non podía pairar 30 metros acima de un automóvil, e non podía ascender verticalmente e desaparecer. En 2020, o Departamento de Defensa dos Estados Unidos confirmou oficialmente a autenticidade de 3 vídeos de fenómenos aéreos no identificados gravados por pilotos da Mariña. En juño de 2021, o Gabinete do Director Nacional de Informaciones apresentou un relatorio preliminar ao Congreso sobre UAPs, fenómenos aéreos no identificados, recoñecendo que a maioría dos avistamentos permanece inexplicada e que algúns UAPs apresentan características de voo invulgares. Esta mudanza na posición oficial do goberno dos Estados Unidos sobre fenómenos aéreos no identificados conferiu unha nova relevancia a casos históricos, incluindo o incidente do condado de Portage. No entanto, non houve cualquier revisión da conclusión oficial do caso de 1966. Los documentos do proxecto Libro Azul aínda contén Venus e a imaginación excitada. As fitas de despacho desa noite sobreviveron. Inclúen as voces de Spaur e Neff a descrever o obxeto, as súas coordenadas en cuanto se movían a través de 2 estados e confirmacións de outros policías. Estas casetes, xuntamente como relatorios oficiais de 4 departamentos de policía, continúan a ser a principal proba de que algo invulgar aconteceu no día 17 de abril de 1966. Investigadores modernos continúan a analizar o caso. A traxectoria de 148 kilómetros, a velocidade a 168 kilómetros por hora, a capacidade de pairar e ascender verticalmente, e os avistamentos de múltiplas testemuñas independentes tornan o incidente difícil de explicar por fenómenos coñecidos ou pela tecnología da época. A historia de 4 policías que perseguiran un albo descoñecido en 2 estados permanece un misterio por resolver. Os seus sacrificios profesionais e pessoais, carreiras arruinadas, familias desfeitas, saúde debilitada, serven como un lembrete do preso que por veces se paga por facer o traballo honestamente. O que viron exactamente Spaur, Neff, Houston e Panzanella naquela noite de abril de 1966. A explicación oficial non se sustenta. Versiones alternativas permanecen especulativas. A verdade, a existir, está enterrada algures entre as liñas dos documentos oficiais, na estática das antigas grabaciones, nas memorias de testemuñas mortas. O caso do condado de Portage ficou para a historia dos ovnis como un dos máis credíveis e trágicos. Demonstra o que acontece cuando profesionais conscientes se deparan con un fenómeno que non se encuadra na visán do mundo aceite. O sistema, incapaz de aceitar os seus depoimentos, optou por desacreditar as testemuñas en vez de investigar o fenómeno. Hoxe, na era dos smartphones e das cámaras de vehículos,
Un incidente como este sería registrado por decenas de cámaras. Mas en 1966, los policías tiñon apenas os seus ollos, as súas palabras e a súa reputación. Cuando as autoridades decidiron sacrificar as súas reputacións para manter el status quo, los policías víronse indefesos. Los documentos do proceso número 10.384 do proxecto Libro Azul permanecen no Arquivo Nacional. As páxinas dos relatorios están amarelecidas, as casetes foran digitalizadas, as testemuñas están mortas. Mas as questones permanecen. E embora permanezan sen resposta, a historia do condado de Portage serve de aviso. Por veces, a verdade é máis perigosa do que unha mentira, e o silencio é máis seguro do que a honestidade. 138 kilómetros de perseguizán. 58 minutos de perseguizán. 4 departamentos de policía. Decenas de testemuñas. Un misterio por resolver, e 4 vidas arruinadas. O preso pago por tentar cumprir o seu deber na noite en que os ceus do Ohio revelaron algo que non debería existir no mundo organizado de 1966. Obrigado por ouvir. Se gustou desta historia, subscreva o noso canal para non perder a próxima. Dígame nos comentarios se acredita en ovnis. Tal vez você propio já tenha visto algo